Benvidos a moiceleste.com. Non puido ser. O Manchester ganou en Balaídos e obrigou o Celta a facer unha machada en Old Trafford. A que a victoria, a que o triunfo, a clasificación para a final sexa aínda máis épica do que xa sería en condicións normais. Gañáramos de Mourinho 0-1. Eu creo que foron no cómputo xeral do partido, pois creo que foron mellores, é un equipo que mostrou pois, o seu potencial, pero o Celta sigue vivo na eliminatoria e o Celta sabe o que é remontar marcadores como este, xa o fixo esta temporada frente ao Shakhtar, así que non podemos dar por morto ni muitísimo menos o Celta porque vai a ir a Old Trafford, ahora sí, con nada que perder, absolutamente nada que perder e con moito que gañar. Moito que gañar porque as opcións do Celta pasan por gañar en Old Trafford, simplemente gañar, pode gañar calquer resultado que se xa gañar, dalle a clasificación ou dalle a prórroga. O 0-1 daríalle a prórroga e calquera outra victoria, incluso por un gol, daríalle o pase a final. Parece pouca cousa, pero pódese conseguir. Pódese conseguir, sobre todo porque o Celta demostrou hoxe que non está moi lonxe do Manchester, que a pesar de que o Manchester ten un pedazo de equipo, como vimos en Balaídos, pois plantoulle cara, tuvo as súas opcións e o Manchester simplemente gañou con unha xogada a balón parado. Por demais, o Celta ten esas, mantén viva a esperanza porque tuvo as súas ocasións, tuvo unha de Bas que rematou solo de cabeza e quizás puido precisar un poquinho máis o disparo, tuvo a de Sisto que intentou sorprender a Romero, boa intervención do meta arxentino. En definitiva, tuvo as súas ocasións para manterse no partido. Tamén é certo que, sobre todo na primeira parte, Sergio mantuvo o equipo vivo con tres paradóns, especialmente un brutal a un remate de Rashford que buscaba a escuadra, un gran remate do dianteiro británico e gran intervención do portero de Catoira que demostrou hoxe que en un partido desta envergadura pois podemos estar seguros con el baixo a portería, aínda que é verdade que no gol quizás pode facer un poquinho máis, é un lanzamento de Rashford, é verdade que está moi ben tirado, pero bueno, un disparo que vai polo pado do portero, dá ese pasiño xusto para o entendendo ou interpretando que pode ir por enriba da barreira, e xusto ese pasiño que marca a diferencia entre chegar ou non chegar un balón, non? Eso estaba todo incluso seguramente estudiado polo propio Mourinho, porque non é a primeira vez que Sergio fai algo así. Pero bueno, en fin, eu creo que non lle podemos decir nada porque mantivo o equipo vivo na primeira metade e seguramente sin as intervencións desa primeira parte pois nada do que pasará na segunda serviría ou contaría porque xa estaría eliminatoria verdadeiramente sentenciada. Non foi así, o Celta mantivose vivo, como digo, na segunda parte tuvo tamén as súas ocasións nada máis arrancar. Realmente o Manchester, a pesar de que dixemos antes, bueno, foi superior, eu creo que sí que foi superior, sobre todo no centro do campo, ¿no? O centro do campo con André Herrera, con Pogba, con Fellaini, pues son xogadores moi potentes, eu creo que se impuxeron claramente o medio do campo do Celta e a partir de aí, pues bueno, veo ese dominio que tuvo Manchester. O equipo de Mourinho saiu, que é algo que soe facer Mourinho con un equipo grande, ademais é recomendable facelo así. Tuvo 10 minutos de arreón, un poquinho para poñer as cartas en riba da mesa, situar un poquinho os dous equipos no partido, ¿no? Decir, distinguir un poquinho entre quen é o grande e quen é o aspirante, deixando claro que o Manchester é o grande, tuvo esos 10 minutos de arreón, e despois parou, era previsible que iba a parar. O que pasa é que o Celta, pese a que o Manchester parou o arreón ofensivo e simplemente pues, se dedicou a esperar, como o dominio era tan grande no centro do campo, pues realmente o Manchester non sufría porque tiño balón, prácticamente o partido transcurría máis cerca de Sergio que de Romero, e inda así eran capaces de encontrar espacios a contra, eran capaces de encontrar espacios onde non os había e con prácticamente nada plantábanse diante de Sergio e facía unha xogada de gol, non? Así que é un equipo que ten moita potencia. Evidentemente, bueno, ninguén o vai descubrir agora. O Manchester é un auténtico equipazo. Non hai máis que ver o banquillo que tiña hoxe. O sea, tú mirabas para o banquillo do Manchester e era absolutamente alucinante que tuveran a Ashley Young, que tuveran a Juan Mata, que tuveran a Wayne Rooney. O sea, a Martial, que non foi titular. En definitiva, é un equipo moi, moi potente. Bueno, non nos esperábamos outra cousa. Evidentemente, a estas alturas sempre te vas a encontrar con equipos potentes e o Manchester é un deles. E o Celta, pese a todo eso, o Celta sigue vivo. O Celta mantense vivo, perdeu 0-1,
Desde el momento que se marcó 0-1, por cierto, no se volvió a jugar al fútbol. Lamentable, y eso hay que decirlo. Así como decimos que tengo un equipazo Manchester, hay que decir que penoso jugar como jugó los últimos 20 minutos. Cada un ten o seu estilo, evidentemente moi libre, e xoga as súas cartas. Pero é que non me parece inteligente, porque é que o Manchester tiña o partido para deixar resolta a eliminatoria. Podía deixar resolta a eliminatoria se fose un poquinho ambicioso, e sin embargo dedicouse a perder tempo, a finxir lesións, en algún caso, bueno, a de Ashley Young parecía que era que sí que era certa, pero xogadores tirados constantemente no chan, o portero pues, tardaba 3 anos en sacar. En fin, Mourinho constantemente facendo cambios en canto que o Celta enlazaba un minuto de posesión para cortar o ritmo. Muy, muy feo, esa parte fea do fútbol, que un equipo como Manchester United, co equipo que ten, co xogadores que ten, non debería xogar así. Pero, eso xa, o deixamos o gusto do usuario, en este caso, pois, se les parece ben, pois, traicionando incluso a filosofía dun equipo que sempre tuvo outras características moi diferentes, pero bueno, supoño que todo vale con tal de conseguir títulos, incluso para un equipo como Manchester. Insisto, que ten un equipazo e que xogando en boa lid debería gañar a maioría dos partidos sin necesidade de recurrir a ese tipo de artimañas, que non son o Elche nin o Villarreal, que poden facelo, bueno, con todo o respeto, os digo porque está ali Fran Escribá, ou estaba no Elche, estaba no Villarreal, non son ese tipo de equipos, non son o Leganés. É dicir, poden gañar partidos xogando ao fútbol, sería quizás o mellor. Así que o partido de volta en Old Trafford, que non se confíen, porque o Manchester faría moi mal, cometería un error moi grande se dese por morto o Celta, porque o Celta está vivo, temos a fouteza, non vos olvidedes, e temola a flor de pel, e hoxe viuse en algún momento. O equipo non estivo ben, é indiscutible, non xogamos ben, xogamos un mal partido, seguramente un dos peores partidos nesta competición, seguramente un dos peores. Mérito do rival e de mérito noso tamén un poquinho. Habría que analizar un poquinho que pesou máis, seguramente un pouco de todo, pero xogando mal, sin ter a nosa mellor tarde ni moitísimo menos, estamos vivos en eliminatoria e vamos ao Trafford con nada que perder, con 2000 ou máis de 2000 seguramente gargantas celestes na grada, dispostos a silenciar a 70.000 aficionados do Manchester, 70.000 diablos vermellos que agardemos que ao final do partido pois vai salgan do estadio coa cabeza baixa e non salgamos pois orgullosos dun novo triunfo, se non conseguimos remontar, por lo menos orgullosos dos nosos, que eso é algo fundamental en esta temporada, que sin dúbida estamos orgullosos, pero queremos terminar esta eliminatoria, esta competición, o sea, terminamos dentro de 7 días con orgullo e coa cabeza moi moi alta, que como hai que terminar as competicións. Agardo que estos días pasen rápido, porque seguramente estaremos esperando para que chegue este partido. Hai un partido fin de semana que non sei se o mellor importa moito, pero hai un partido de Liga contra o Málaga que hai que gañar tamén, porque hai que gañar todos os partidos, e despois ven ese partido de Old Trafford, onde xa digo, moitos irán ali, moitos iredes, dos que estades vendo isto, iredes ali, outros veredelo pola tele, verémolo pola tele, bono ver pola tele, dende logo, e confiando en que se pode, en que se pode remontar, en que temos opcións, que estamos vivos, que non nos eliminou o Manchester United en este partido, que a eliminatoria dura 90 minutos, e que cando nos marcou o Manchester United o 0-1, non nos quedaban 20 minutos para empatar ou gañar, quedábannos 110 minutos para marcar 2 goles ou incluso un. Un pode ser suficiente para pasar a seguinte eliminatoria, así que estamos máis que vivos e non vamos a perder a ilusión estos días. E o mellor que podemos facer para manter esa esperanza é suscribirse a este canal, eso é fundamental, darlle a me gusta e, sobre todo, eso hoxe máis que nunca, porque máis que nunca necesitamos, sede moi, moi felices.